Boas festivaleiros, que tal? Como estades? Benvidos ao meu canal. Cabeceira. Hoxe ides vir comigo ao Ouren Rock Sound Festival, que se celebra en Benposta, Ourense. Veña, non vos lo perdades.
Espero que vos gustase este vídeo, este recorrido polo Ouren Rock. Si viñestes a Benposta, comentádeme. Si vos gustou este vídeo, maiña arriba, activad a campainha para ter as notificacións cada vez que subo un vídeo e dadelle a suscribir. E ahora, pois despois, poñerei o vosso vídeo de fondo e todo eso. Adeus, festivaleiros!